É unha idea que nos encanta, non? Que os centros participen e que participen nun proxecto que non é que vai máis alá, digamos, do ámbito escolar, non? Que ten unha proxección cara á sociedade e que tamén eles se sintan importantes a hora de comunicar, de traballar a oralidade, tamén algo moi importante, non? A oralidade é unha parte fundamental no ámbito educativo e para desenvolver as destrezas e as competencias que os seres humanos temos como seres da comunicación, non? E hai algo moi importante que teñen que traballar, e o que estades facendo desde Radio Líder con Fala que Fala é a implicación tamén e o compromiso que como canle de comunicación moi importante en Galicia, pois adquirides con a nosa lingua, non? E iso temos que agradecérvolo unha e mil veces, porque evidentemente os medios públicos pois xa teñen que por lei respetar a emisión en lingua galega, pero é importantísimo tamén que iniciativas como Radio Líder vos apuntedes, porque este é un traballo da sociedade no seu conxunto. Non podemos descargar nada máis que a responsabilidade, pois iso, nos gobernos, no ámbito público, porque todos nos sairemos dai, non? Isto é unha cuestión de todos. Como sociedade temos que responder a incrementar o número de falantes e a buscar un maior número de falantes das cidades máis temperás. Tamén con Radio Líder estades facendo un traballo, eu creo que exquisito.